Saudos, como están? Primeiro contacto oficial do alcalde en defensa do Partido Xudicial de Santiago. Foi nun encontro cos responsables dos colexios de abogados e de procuradores de Compostela, que lle amosaron a Ángel Currás a súa preocupación polas consecuencias que tería na capital galega a aplicación da reforma da lei do Poder Xudicial. Agora toca seguir remando todos xuntos e sumando apoios para que o Goberno central modifique o anteproxecto de lei e non deixa Santiago sen partido xudicial. O Pazo de Raxoi acolleu esta mañá a primeira das reunións que o alcalde ten previsto manter tras a aprobación polo Consello de Ministros do anteproxecto de reforma da Lei do Poder Xudicial que prevé a desaparición do Partido Xudicial de Santiago. Foi co decano do Colexio de Abogados Evaristo Nogueira e co presidente dos procuradores. José Paz quixo deixar claro que a cidadanía ten que concienciarse de que este é un asunto que de concretarse lles vai afectar e moito. Es la que se va a tener que desplazar prácticamente para cualquier ámbito que tenga necesidad de acudir a la vía judicial. Ese va a ser el gran perjudicado y la ciudadanía compostelana y los partidos judiciales próximos tienen que ser conscientes del perjuicio que les puede suponer esta medida. Evaristo Nogueira agradeceu a implicación e receptividade do alcalde e pediu unha actitude semellante por parte da Xunta. Ao Goberno Central, o decano do Colexio de Abogados reclámalle unha reflexión porque asegura é un anteproxecto centralista e anacrónico. Centralista e anacrónica, que non vai a supor un aforo absolutamente de nada. Quer dizer, o argumentario que emana moitas veces o Ministro de Xustiza dicindo que isto vai aforrar coste na Xustiza é incerto. Primeiro, pois falo en Galicia, o investimento que se fixo en edificios judiciais durante os últimos 4 ou 5 anos por parte da comunidade autónoma foi importantísimo. Pola súa parte, o alcalde asegurou que hai unha postura unánime sobre a necesidade de manter o Partido Xudicial tendo en conta a carga de traballo que soportan os nosos xulgados. Ángel Currás anunciou que manterá novas reunións cos sectores estratégicos da cidade para facer unha fronte común neste asunto. Estaremos en contacto en próximas fechas con el Colegio de Abogados, con el Colegio de Procuradores, desde luego también con otras instituciones de la ciudad con las que me reuniré, como es la Cámara de Comercio, por supuesto la Universidad, y la estrategia yo sé perfectamente que será una estrategia única y común de apoyo al Partido Judicial de Santiago. Tras manter eses encontros, o alcalde ten previsto reunirse cos voceiros municipais. Sobre Rubén Cela, Currás agradeceu a colaboración institucional que dixo botou en falta de Paco Reyes. Preocupación polo futuro do Partido Xudicial de Santiago e tamén polo futuro do sector turístico é que os hotéis seguen sen levantar cabeza e acaban de pechar o peor marzo da última década. A ocupación media o mes pasado foi do 28,5%, 2 puntos menos que en marzo de 2013. Claro que hai que ter en conta que o ano pasado a Semana Santa coincidiu en marzo. Segundo os datos de Hostelería Compostela, os mellores resultados foron os dos hotéis de 5 estrelas, que lograron vender case o 43% das súas prazas. E o seu mellor resultado dende o ano 2004. Peor lles foi os hotéis de 4 estrelas, que tiveron unha ocupación do 28%, e os establecementos de 3 estrelas, que tiveron que conformarse cunha ocupación do 24%. En canto ás pensións, a ocupación media foi do 20,7%, o que supón unha caída de 6 puntos con respecto a marzo de 2013. Falamos agora de obras e máis concretamente das que ten previsto poñer en marcha a Xunta na estación de autobuses. O obxectivo dos traballos será facer máis accesible o recinto para persoas con mobilidade reducida. Será un investimento de case 400.000 euros que permitirán renovar as escaleiras mecánicas entre a entreplanta e a dársena. Ademais, adaptaránse as escaleiras fixas e mudaránse as barandillas. Outras das actuacións previstas son a adecuación das rampas de acceso ás cadeiras de rodas que teñen unha inclinación excesiva. Ademais de melloras de accesibilidade, están previstas pequenas obras para darlle un lavado de cara á estación, sobre todo os aseos. Os traballos que empezarán no verán e durarán uns 3 meses enmárcanse no Plan Renove de Estacións financiado con fondos FEDER.
O BNG vai levar ao próximo pleno unha proposta para que a Corporación Municipal apoie a iniciativa legislativa popular a favor da vivenda digna en contra dos desafiuzamentos que se está tramitando no Parlamento galego. Os nacionalistas entenden que as medidas que se adoptaron a toda agora non evitaron as execucións hipotecarias que lle afectan a milleiros de familias. En Galicia o ano pasado contabilizáronse 2.500, un número moi semellante ao de 2012. O BNG quere que o Concello de Santiago apoie a iniciativa legislativa popular a favor da vivenda digna en contra dos desafiuzamentos que ven de chegar ao Parlamento galego e que din os nacionalistas os datos do Consello Xeral do Poder Xudicial amosan que seguen sendo milleiros as familias que se ven afectadas polas execucións hipotecarias. É que hai unha lixeira repunta sobre o número de execucións hipotecarias habidas nese período, no ano 2013, non? Incluso comparativamente con outros territorios do Estado en que houve unha pequena baixa, en Galicia, curiosamente, hai un pequeno repunte, e estamos falando de unhas 2.500 execucións hipotecarias, das cales unhas 2.400 afectan a vivenda. No caso concreto de Santiago, os últimos datos refírense a 2012 e falan de 300 execucións hipotecarias. Para Rafa Vilar, estas cifras demostran que as medidas que se veñen adoptando dende o Goberno central non están dando resultados. A nivel gubernamental estáse falando de reactivación económica, estáse falando de brotes verdes, eu non sei se na macroeconomía se están dando, pero na vida real das persoas non se están dando. Non se están dando nas tasas de paro, non se están dando nas tasas de xente desafiuzada, e, por tanto, nos entendemos que hai que facer algo. A iniciativa legislativa popular propón 4 medidas concretas: a paralización inmediata dos desafiuzamentos e o impulso dos alugueiros sociais, a creación dun parque público de vivendas baleiras e dunha axencia que as xestione, o rescate das vivendas desafiuzadas polos bancos e a dación en pago. Por certo que para mañá está prevista unha concentración diante do Banco Sabadell en apoio a unha familia de Padrón que corre risco de quedar sen a súa vivenda. Damoslles conta tamén dunha proposta da Concellaría de Centros Socioculturais que nos vai permitir descubrir os segredos de algúns dos lugares máis emblemáticos de Compostela. Trátase do programa Vive, Vivenzas, Vivamos, que estará coordinado polo catedrático de Historia da USC, José Manuel Vázquez Varela. El será quen faga de guía nas excursións para poñer os seus coñecementos ao alcance de todos os composteláns. Dar a coñecer a historia da cidade e os segredos de algúns dos seus lugares máis emblemáticos é o obxectivo do programa Vive, Vivenzas, Vivamos, que pon en marcha a Concellería de Centros Socioculturais grazas á colaboración do catedrático de Historia José Manuel Vázquez Varela. O profesor, xa xubilado, quere compartir cos cidadáns os seus coñecementos sobre Compostela. O máis importante de todo é a persona que colabora con nos neste proxecto. Non estamos falando de José Manuel Vázquez Varela, que, bueno, en Santiago é unha persona moi coñecida porque ele é catedrático da Facultade de Historia, recén xubilado, non? El é antropólogo, etnógrafo tamén, publicou moitísimos libros, non? El puxos en contacto con nós porque agora, na súa nova etapa de xubilado, non? Pois lle gustaría poder, todas esas cousas que os profesores, non? Que todos esos coñecementos que eles teñen, pois poder compartilo con o resto da cidade, non? Polo de agora hai programadas 5 saídas entre o 23 de abril e o 7 de maio. As visitas serán a Universidade, o Castelo da Rocha, o Museo de Terra Santa, os Petroglifos de Conxo e o Museo do Pobo. En cada unha delas poderá participar un máximo de 20 persoas. Os interesados deben inscribirse nos centros socioculturais de Fontiñas, Conxo, Vite, o Castiñeiriño, o Ensanche ou Santa Marta. As visitas son de balde e tampouco supoñen ningún custo para o Concello. En clave cultural falamoslles do Encontro Universitario de Danza Contemporánea da USC. O certame foi inaugurado este mediodía na Igrexa da Universidade. Foi cunha performance de danza terapia. O Encontro de Danza Contemporánea da USC vai pola súa 12ª edición e terá como escenario o teatro principal. No programa participarán 8 compañías, incluída a do campus compostelán. Tamén actuarán 2 compañías da Universidade da Coruña e outra do campus de Ourense, así como unha agrupación da Universidade Portuguesa da Beira do Interior, a compañía independente Caos e a compañía profesional Cisma. As actuacións para as que a entrada é libre previo paso pola billeteira comezarán ás 9 da noite e terán unha duración aproximada de 20 minutos.
Facemos aínda unha pequena parada no Salón de Ámbito Cultural do Corte Inglés, onde se presentaba o libro Los espejos de la ceniza, de Ignacio Martínez Castiñani. Foi nun acto no que interviron o profesor da USC Manuel Martín e o catedrático da Universidade de Vigo Antón Castro. Los espejos de la ceniza é un poemario que oculta un gran segredo, cuns versos intensos e desestructurados e cunha clara e contundente arquitectura creativa. O obxectivo é que o lector sinta e se transforme para desvelar ese segredo ao longo da lectura. O epílogo do libro correu a cargo do poeta gaditano Carlos Edmundo de Ori. Los espejos de la ceniza está editado pola editorial Libros de la Frontera e vai ser traducido ao portugués, o catalán e o neerlandés. Ignacio Martínez Castiñani é licenciado en Dereito pola Universidade Autónoma de Barcelona e realizou estudos musicais no Conservatorio Superior desa cidade. Achegámoslle xa algunhas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos ver que nos depara o tempo nos vindeiros días, cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá entrará un centro de baixas presión sobre Galicia que aportará inestabilidade, así os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos máis intensos pola tarde. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán do norte frouxos. No venres amenceremos con nubes baixas que tenderán a retirarse ao longo da mañá. As temperaturas baixarán sobre todo as máximas e o vento será do nordés frouxo no sur e moderado no norte. Para o sábado agárdanse ceos con nubes baixas nas primeiras horas da mañá que tenderán a retirarse co paso das horas. Os ventos serán frouxos do norte e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos débiles e ventos frouxos que serán do nordés pola mañá e de dirección variable pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 12 graus e os 22. Para o venres agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros pola mañá e despexados pola tarde. Os ventos serán moderados do nordés e as temperaturas baixarán. A máxima será de 17 graus e a mínima quedará en 10. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados pola mañá e estarán despexados pola tarde. O vento será moderado do nordés e as temperaturas oscilarán entre os 8 e os 18 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, non se movan, regresamos de contado co preguntoiro.